antes de nada agradecer a Xiana e a Iago que se marchou, non? O feito de que cantaran. Xiana traballa aquí no Concello, que leva, non sei, a un ano vivendo aquí. E está colaborando, pero Iago podo que vivir entero non vive, non? Con cada dos eu por amizade aquí a tocar. E de agradecer, pois fai un día así frío, entón que nos quedamos o corazón aí tocándonos un tema. Podes te tapar cando queiras. Pon a chaqueta, non se vai a coller o frío. Non, eu simplemente varias cousas. Primeiro agradecer a xente de comunicación de Anova o feito de que se nos convocar aquí a presentarnos o voceiro, que é unha, eu creo que Iván o dixo moi ben, unha maneira de chegar ao conxunto dos veciños e das veciñas, a todas as casas, e explicar as cousas que se están facendo, non? Entón, un grupo de comunicación que está traballando en Anova, a verdade é que nos alegra moito a vida, é moi dinámico, ten moita forza, moita ilusión, e hoxe tivo a ben convocarnos despois de facer un traballo bárbaro, no cal aquí temos implicación non só do grupo de comunicación, sino de xente da sociedade, a fotografía de Moncho Ribadulla, un veciño daqui de Calo, a maquetación dun veciño de Vilariño, de xente que desinteresadamente está colaborando con este proxecto. Con este proxecto que está nacendo, que se chama Anova, levamos un percorrido, moitos e moitas xa o sabedes, os que non o saibades, un percorrido nestes meses que para si querrían algúns que van nas carrilanas, non? É dicir, configuramos unha nova forza política que foi Anova e escasamente 7 meses, forza política que está nacendo, que está en construción, que está aberto a participación de todas e todas, entendendo que había moita xente orfa de referentes políticos e de ferramentas para transformar a sociedade, non? E de que era necesario mudar moitos conceptos que tiñamos na cabeza, resetearnos, poñernos a par da xente que estaba sendo agredida nun momento moi complicado e volver a reinventarnos para conseguir facer desta formación política ou desta organización, ou máis que organización tradicional deste movimento político, algo que sirvalle para que sirva o conxunto da ciudadanía no Concello e no país, non? Entón, a Nova configurouse, en apenas 3 ou 4 meses fíxose unha coalición de partidos que foi a Alternativa Galega de Esquerdas, con outras forzas políticas, que as cales nos unían moitas máis cousas que nos separaban, porque entendíamos que o momento era moi complicado, que nos estaban barrendo os dereitos, que nos estaban deixando sin as conquistas que moitos de vos tardaxedes moitos anos en pelexar, e, bueno, a verdade é que os resultados, se ben non conseguimos o seu objetivo, que era desbancar o partido no goberno, porque entendíamos que era cómplice de todo isto que estaba pasando, sí que foron espectaculares, non? Para unha forza política de tan pouco tempo, e para unha coalición que levaba tan pouco tempo. Terceira forza no país, máis de 200.000 votos, segunda forza no Concello de Teo, segunda forza en casi todas as mesas, agás en algunhas que incluso fomos primeira forza, e iso é verdade que para moitos que levamos traballando políticamente, tanto no Concello, como nas asambleas, como nas parroquias, foi un motivo de orgullo, porque moitas veces tes dúbidas cando faz as cousas, moitas veces cando das pasos adiante, dache a sensación de que saes a navegar en mar aberto, e o feito destes resultados, incluso no propio Concello, que está facendo un traballo dentro do goberno, que foron para nós motivo de moito orgullo e de satisfacción, e deben tamén dar lugar a isto que se chama a aldeagar, non? E eu creo que o voceiro xa o explicou, Iván, e eu tampouco vos veño aquí hoxe a votar un mitin, non? Dice que isto é unha casa aberta, e iso é importante. Facer actos como este polas parroquias, aproveitar a rede de locais que fomos facendo e ir implicando a xente. Aquí non hai amado líder, por moito que Iván coñe que a historia. É dicir, aquí ten que haber implicación da xente. Sin a xente non se defende un modelo. O que hai que defender é o modelo do Concello, o que no seu momento se defendeu ca campaña social apartidaria sensible Teo e Teo. O que hai que implicar os veciños que consideran que o Concello ten que ser un lugar diferente, de participación, onde se explican os erros, os acertos, onde hai moitas limitacións, onde nos están poñendo moi complicado nestes momentos, pero onde, adiante de todo, entendemos que ten que ser un lugar de participación e de transparencia. Por eso que é un convite a que aquí collemos todos, que aquí cabemos todos, que aquí isto é un proceso que ten que sumar, vostedes que
implicar, e a única maneira de defenderlo é que a vosa participación, dentro das vosas limitacións, dentro do vosso tempo, dentro do fastidiar de jorobada que está ali nestes momentos, na que verdadeiramente nos están golpeando por todos os lados e na que verdadeiramente moitos e moitas estamos instalados, ademais de participar e defender modelos, en sobrevivir, e iso é algo moi importante, non? E logo vai unha dación de contas, non? Unha dación de contas previa ao que ten que ser nos vindeiros meses unha rolda polas parroquias para os veciños, para rendir contas como se fixo e logo tamén a cuestión informativa, non? Eu creo que, bueno, é un voceiro importante porque inicia unha nova etapa e nun proceso no que todos e todas tedes que participar. E eu vos digo unha cousa, máis alá das persoas, eu creo que, aínda que isto está iniciando, xa que é un traballo de moitos anos, de moita xente, e de xente bárbara, e a veces cando me coñían de como estaba o amado líder, esas cousas coñíanme, pero eu cada día, a pesar de ser un republicano convencido, estou máis monárquico, é dicir, o Concello é unha máquina engrasada, onde os concelleiros rinden contas, onde María sufre os problemas co transporte, onde Xurxo pelexa deportivamente cos veciños por limpar cunetas, poñer beira rúas sin poucos medios, onde Rafa está intentando sacar o polígono industrial, onde Anxo xestiona as actividades deportivas, onde Carmen fai defensa de todo tipo dos obradoiros, da programación cultural, dos roteiros, e onde Nacho, porque isto ten a súa cosa, como non olvida de un, onde Nacho está na trincheira ahora máis importante, e nos entendemos que é moi importante, que é a social, non? É dicir, estamos instalados en momentos de emerxencia, as axudas do Banco de Alimentos, os programas de voluntariado, a xente que cada día está problemas con desafiuzamentos das vivendas, que non pode facer frente ás hipotecas, que temos que tirar de fondos europeos para poder aportar cuestións tan básicas como a alimentación, como servicios básicos, como a escolarización dos cativos e das cativas da casa, non? Entón, sin eles e sin vos, eso non funcionaría. E logo queda o alcalde, que a xente pensa que ten moita capacidade, pero bueno, ten a que ten, porque no fondo casi mandan máis eles nas súas áreas e tamén a xente que está fora, non? Por iso que eso, animarvos a traballar, a formar parte desto que está construindo, que non pode ser o principio e o final en si mesmo, que simplemente ten que ser unha parte de todo isto que nos está pasando. E estaba pensando eu que, caralho, tanto me temo que somos de traxe gris, e casi todos os traxes grises son grises. Eu antes, cando me vin, dixen, bueno, mira, tía, metáfora poética do carallo, porque a ver agora como me vou a poñer un traxe a partir de agora, non? Pois é a súa cousa, non? Entón, que a pesar de que estamos todos os días, que parece que non nos deixan respirar, que isto é terrible, que nos levantamos pola mañá e nos bombardean, desemprego, recortes de dereitos, recortes en sanidade, recortes en educación, corrupción dos grandes partidos da alternancia no Estado, que se un tesoreiro que cobra 20.000 euros ao mes non ten responsabilidades, que se sobres por aquí, que se sobres por alá, que se a monarquía está, bueno, está sembrada nestes momentos, que se hasta fan desvío de fondos de fundacións para cativos e cativas. Diante de todo isto que está pasando, pensade que hai dous camiños. Un é o camiño cara a un goberno de tecnócratas, de salvación nacional, de recentralización, de perda de liberdades, e outro camiño cara a unha sociedade máis xusta e un país dono de si mesmo, e cara verdadeiramente que se goberne, que se van as cousas para o conxunto da maioría social e non ao dictado dos grandes mercados e dos sistemas financeiros. Entón, e ademais todo eso se defende aquí, no local, nas pequenas cousas, nas liberdades, e eu vos animo a eso, a traballar, a implicarvos e a seguir facendo eso con responsabilidade, con compromiso, en equipo e sobre todo tamén con sorriso, con estes momentos e que se nos roban os sorrisos estamos ben fastidiados. Así que moito ánimo, moitas gracias, e disculpad por esta prédica que quería ser de 2 minutos.